gonna be bright, bright, sunshiny day. Moi boas. Hoxe estamos en Rianxo. Imos participar na carreira popular Concello de Rianxo. O percorrido son 10 km, dando 3 voltas ao circuito. Xa corri noutras edicións, polo normal esta carreira sempre se me deu mal, agás o último ano, que creo que foi no 2018, 19, agora non me acordo, que fixen 35 e 55. Intentaremos mellorar ese tempo, aínda que estará complicado, porque hai 2 días que corrín a pedestre de Santiago e aínda non recuperei moi ben as pernas. Así que vamos recoller o dorsal agora. Bueno, xa estamos cambiados, co dorsal listo, e xa armei. Cando me estaba cambiando, cerrei o maletero do coche e as chaves por dentro. Así que agora a ver se veñen os pais a rescatarme. E imos pa salida e a cantar agora. Primeira volta 3:40 de media, ahora se aguantamos. Segunda volta,
ritmo medio de 3:39, íbamos mellorando. Seguimos. Pois finalmente estou na casa e meus pais viñeron ao rescate. Sinceramente non sei por que cerrei o maletero con todo dentro, menos o dorsal e a cámara, que polo menos puiden correr e facer o vídeo. Nada máis cerrei o maletero e xa dixen. Por sorte acababa de falar con un compañeiro e xa fun buscalo para que me deixara chamar polo teléfono e pedir o rescate. Despois desa aventura, pois vamos ca carreira. En canto ao meu resultado, pois acabei de 36, noveno da categoría, con un tempo de 36:42 minutos. O obxectivo era en 35:55, polo que me quedei a 47 segundos de conseguilo, pero despois de correr a pedestre 2 días antes, creo que non está nada mal, facendo a primeira volta en 12:17, a segunda e a terceira no mesmo tempo, 12:13, e acabando o último quilómetro a 3:30. En canto á organización ben, había algún voluntario en algún cruce, avitollamento intermedio con auga, o avitollamento final con auga, froita, barrita e zume. Ademais, notase que xa está chegando o frío, que tamén daban chocolate quente, só faltaban os churros. Había tamén servizo de gardarroupas, duchas ao carón da meta, zona de aparcamento para os corredores, e de agasallo daban esta camiseta técnica. Recorda que podes seguirme nas redes para estar ao tanto das próximas probas nas que vou participar e xa sabes, suscríbete e vémonos nas carreiras.